Aquí, neste programa, ven, xa vendo. Que medo va, Estou aterrado, aterrorizado. Son Lizardo, voulle facer unha antroidade ao doutor Bellino. José, non o digo. Vai que facer unha antroidada ao doutor Bellino, vale, teña. Moi ben, Aproveite que está ánimo. só. Atención que lle vai facer unha mesa. María Catarina, segadora Parca, pase a consulta, por favor. Pasar, vou te pasar eu a ti. Boas noites, señora. Nada, séntese aí, póñase cómodo. Póñase cómodo aquí. Bueno, veixo que ven de segar nerva, que te ven cagada. Segar, vou te segar, Bueno, pois nada, dígame, que quería? A ver, a que viña, dígame. Veño buscando almas. Almas. Claro, este tempo é complicado porque agora con os cocidos as filloas e tal, hai moita acidez de estómago. Non se preocupe, voulle dar almas. Non fai falta receta, pero bueno, voulle dar unha notiña aquí para a farmacia, mire, ademais, Almax Forte. Xa que ven por almas, tome, aí ten. Colla, señora, colla. Moi ben. Alguna cousiña máis? Veño a leválo comigo po outro lado. Perdón, vamos a ver. Se estamos falando de cambiar de acera, no, Eu non, a ver, eu respeto cada un que faga o que queira, pero esas cosas no, Non se engañe, señora, por Dios. Teñolle dúas noticias. Unha mala e unha boa. Bueno, pues compre de todo. Cal quere? A boa. Hai que ser positivos. Dígame a boa, a ver. A boa é que lle quedan 2 días de vida. Pois estamos ben, Se é a boa, e logo cal é a mala, se pode saber. A mala é que levo 2 días tentando sacar cita para vir un doste. Xa. É que... Xa, señora, pero vamos a ver, señora, ten que entender, a sanidade está saturadísima, estamos moi saturados en este tempo, que catarros, que se gripes, que se vacunas, non damos feito, estamos a top, está a sanidade malísima, estamos un desastre. Xa. Por vou non levar comigo a ver os seus ancestros. Pero é que iba a levar menor de iluminación, pero... No, digo, pois alégrome que me leve ver os ancestros porque teño ganas de ver o meu abuelo. Si, hombre, meu abuelo, Gervasio, moito me acordo do meu abuelo, O día que morreu estaba eu con el. Usted non sei se eu contei algunha vez, estaba eu con el e dixo as últimas palabras, díxome: Neno, agarra da escaleira que estou na cima, carallo. Foi onde veu abaixo todo aí. Son a morte! Buah, neno! É a morte! Pero tiña moita gana de conocela. Eu admiro a morte, por Dios. Permítame, señora, permítame aquí. Déxeme bicarlle a man, por favor. De verdad que tiña moita gana de conocer a morte. É que usted non se imagina a morte. A ver, a morte por médicos é que todo, na carreira sempre falando da morte. Tiña gana de conocela, de verdad. Que gusto, de verdad. E máis, señora, ahora que teño aquí ao lado, teño que dicir unha cousa, É usted moi sexy, señora. Sí. Estáme a min gustando usted, De feito, ten usted unhas pernas de bailarina que me dá gusto velas. Sí, sobre todo unhas pernas, sí. Seguramente yo dixera moitas veces, señora, pero... para que sepa. Bailar. A danza eterna. Cojonudo, pero bailamos, que non hai problema. Javicho, métenos aí música aquí bailamos. Venga acá. Venga para acá. Venga para acá, bonita, ven aquí. Perrea. Para aí. Que pasa? Coño. Que son Lizardo, carallo, parando solido. Non contaba. Corro aire. Non contaba, pero... Bueno, compañeiro. voulle dicir unha cousa, Lizardo. Nadie é perfecto. Venga, vamos a ver outro poquinho. Veño. Que susto levou, Que susto levou. Se lle o tiro pola culata. Ai, que susto levou.